480 xoves promesas do baloncesto feminino darase cita en Pontevedra entre o 10 e o 16 de xuño. Disputarán o Campeonato de España infantil. En total serán 32 equipos de todo o estado, 3 deles galegos. A categoría infantil, que como di o lema do cartel, sueña con el futuro, penso que son rapazas con unha ilusión tremenda. De feito, as 3 primeiras xornadas que cando se decide a clasificación hai un montón de emocións nos pabellóns, non? É unha celebración maravillosa que as nenas recordan, pois seguramente recordarán toda a vida, porque estas primeiras experiencias de sair, estar con outras amigas e con outras seleccionadas de outros clubs, pois non deixa de ser das mellores experiencias que se poden ter na vida e seguramente son amistades que se conservan. Os partidos repartiránse en 3 pabillóns da cidade, o universitario, o do Centro Galego de Tecnificación Deportiva e o de Príncipe Felipe, xa que o municipal se atopa en obras. O Club Arxil, encargado da organización do campeonato, asinou un convenio ca Escola de Fisioterapia para a recuperación das xogadoras durante a competición e disporase de 3 equipos médicos, un por cada pabillón. A organización completarase con máis de 40 voluntarios. O evento, ademais de promocionar o deporte base, servirá como motor económico para a cidade, xa que se conta que os familiares que acompañarán as rapazas sumen preto dun millar de persoas. Vai a ser unha semana pois moi importante tanto para as nenas que van a xogar este campeonato, para todos os equipos que van a participar en este campeonato, como para a nosa cidade, que vai unha vez máis a ser pois o referente nacional do baloncesto e que ao mesmo tempo vai a servir tamén este campeonato pois de promoción da nosa provincia. Dende os oitavos de final, a competición será retransmitida en directo por streaming a través do canal da Federación Española de Baloncesto.